Cada elección conta unha historia. A historia de quen traballa, crea e produce desde aquí. Cando unha produtora ou un produtor etiqueta en galego, está apostando pola nosa lingua como sinal de calidade e identidade. Detrás de cada elaboración hai traballo, territorio e futuro. Hai familias, aldeas, empresas e proxectos que consolidan emprego no rural. Nun mundo cada vez máis globalizado, a nosa lingua é unha maneira de sermos recoñecibles e auténticos. Neste 25 de xullo, escolle Etiquetados en Galego. No Día da Patria Galega, apoia a quen produce, etiqueta e crea futuro en Galicia. Porque consumir en galego é facer país.